Máis de 300 establecementos en Galicia, Portugal, Castela e León, Castela-A Mancha e Madrid, con máis de 6.000 empregados e unha traxectoria de prestixio de máis de medio século. Este é o legado que deixa Magín Alfredo Froiz, propietario e fundador do grupo Distribuciones Froiz. O empresario de 78 anos e veciño de Poio falecía este mediodía no Hospital Montecelo, onde levaba un tempo ingresado para tratarse dunha enfermidade que padecía dende había varios meses. Nado en Huesca, de cativo mudouse a Pontevedra coa súa familia, que era propietaria dunha carnicería na Praza de Abastos. No 1968 mercaba o primeiro supermercado, que sería o xermolo da cadea Supermercados Froiz, e que no 2003 foi reformado para acoller o hipermercado urbano Hiperfroiz. A pesares do seu éxito, Magín Froiz sempre se mantivo ligado ao Poio e a Pontevedra. En 1990 construiu o almacén loxístico de Lourido, sede central da compañía. Na actualidade, a empresa está a construir un gran centro no polígono de Barro, con máis de 80.000 metros cadrados. A súa traxectoria foi recoñecida en numerosas ocasións. Recolleu a medalla de ouro da provincia da Deputación de Pontevedra en 2008 e no 1996 o Cidade de Pontevedra, entre outros. Ademais, no 2017, sendo Mariano Rajoy presidente do goberno, recibiu a medalla ao mérito traballo. A nova do seu falecemento xa provocou numerosas reaccións. Dende a Xunta de Galicia lamentaron o pasamento de Froiz, describíndoo como un pioneiro e adiantando que será galardoado a título póstumo coa distinción ao mérito deportivo. Pola súa banda, a Deputación de Pontevedra destacou o seu compromiso con Galicia e os seus produtores e con toda a sociedade. Tamén se pronunciou o Concello de Poio, considerando un dos grandes embaixadores do municipio.